Benvidos a Lemos en Galego. Hoxe imos ler Teño medo á escuridade. A toba da pequena osa polar é grande, fría, está chea de neve. Os icebergs brillan, a auga escintila, e a pequena osa polar xoga todo o día cos seus amigos. Gústalle tirarse encima da neve dura e branca ata que o pelo lle queda ben brillante. Tamén lle gusta mergullarse baixo a auga azul arremuiñada e pescar peixes. Só hai unha cousa que non lle gusta nada. A noite é moi escura. Todos os osos polares xúntanse para darlle a benvida á lúa nova. Esta noite é moi especial. Ven comigo, pequena osa polar, dille o pai. Será moi divertido. Cantaremos cancións, bailaremos ata que o sol ilumine os icebergs e somerxerémonos na auga e atraparemos as focas adormecidas. E o vello oso sabio contarános as súas aventuras. Pero a pequena osa polar ten moito medo de ir á festa, e o pai marcha só para darlle a benvida á lúa nova. A noite está chea de ruídos que dan medo. O vento roxe, ouvea, protesta. A pequena osa polar quere saír correndo para encontrar a seu pai, pero a noite está chea de monstros espantosos. A toba está rodeada de extrañas sombras. A pequena osa polar ten medo. A noite é moi escura. Nunca poderei darlle a benvida á lúa nova, di a pequena osa polar. Non son valente abondo. As bágoas caenlle polo fociño abaixo e chegan ata o xeo. De súpeto sente unha pisada poderosa que creba a neve. A pequena osa polar está moi asustada. É o vello oso sabio. Non chores, pequena osa polar, sorrille. Non teñas medo, sae fora e verás unha cousa maravillosa. A pequena osa polar treme e sacódese, pero sae ao exterior co vello oso sabio. A osa polar está asustada. Mira para arriba, lentamente, moi lentamente. «Oh, que bonita é a noite!», murmura a pequena osa polar. «A lúa e as estrelas son as túas amigas», di o vello oso sabio. «Elas saben gardar todos os teus segredos. Hai moitos anos que coidan dos osos e tamén coidarán de ti». A osa polar corre buscar a seu pai. «Viñeche», sorrille. Entón saltan, nadan e xogan na auga. Cantan e bailan á luz da lúa. O pai abraza moi forte a pequena osa polar. «Fixeche unha cousa moi especial», dille. «Fixeche unha cousa aínda que tiñas medo. Sabes que, pequena osa polar? Es a osa máis valente do mundo».